Adiós, as mociñas van a cantar papar, papar, beber, beber. Papar, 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 beber, beber, beber. Facemos los galegos xa desde antes de nacer. Papar, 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 beber, beber, beber. Facemos los galegos xa desde antes de nacer. Ai, vai. A ver, unha de pulpo, dúas de calamares. A ver, un pouco de viño de Ribeiro, por favor, misa 4. Aquí na vila de Baíña vamos ver aquí unhas vellas están aquí a sechar na leira das fillas da Conexa e vamos ver que están a fer porque parece que están discutindo un pouco. Vamos ver. Esta leira é miña. Que vai ser tú esta leirada? Va a deixar o meu home que toque de viuda. Como ia ser a viuda? Sí, que o meu home morreu dun ataque cardíaco, por Ah, eso. non me interesa tanto. Ande vamos ver juntas, só. Você é un tarado. Mira, raparija. Sí, cuidado que se te vas a meter na cara. Hai tempo que se está falando que había xente por aí. Ai, é moita hora. Moi malo ser da aldea. Que a xente non usa o peor ser de Madrid. Niña, xa non falen máis, é mellor, ímolo explicando. Vale? Veña todo que rode. Vexo rayos de sol en cada